Co Plan de Emprego Comarcal, a Mancomunidade do Salnés realiza cursos en todos os sectores. Un deles é o das novas tecnoloxías, un sector que está en alza e que abre moitas posibilidades de mercado. La tendencia es a la contratación de perfiles que conozcan y que tengan formación en nuevas tecnologías, pues impresión 3D, que vamos a realizar en septiembre, realidad virtual, manejo de drones. Se abren muchas posibilidades en el mercado en relación con el manejo de drones y en relación con la digitalización documental, pues para salvaguardar el patrimonio histórico que se está en algunas ocasiones perdiendo y, bueno, se tratan de generar esos nuevos perfiles que escasean en el mercado laboral y, bueno, y que tengan nuevas oportunidades. No curso de Digitalización Documental e Fotogrametría impartíronse tres materias principais: escaneado de documentos históricos, escaneado en tres dimensións e fotogrametría. Un é o escaneo de documento histórico para conservar o patrimonio local dos concellos que forman parte da Mancomunidade do Salnés. Estuvemos vendo tamén o escaneo en tres dimensións, que tamén ten unha función parecida, e a outra terceira tecnoloxía que estuvemos vendo, que é a que estamos practicando hoxe, que é a fotogrametría, que a utilizamos tamén como digitalización de recursos locales, pero en gran volumen. O curso tivo unha duración de 2 semanas. Na primeira, a metade das clases foron teóricas e na segunda foi todo práctica. A última actividade de aprendizaxe consistiu en utilizar un dron para sacar as fotos e logo digitalizalas. Y hoy, como último día, pues venimos a hacer esta prueba con el dron, que no lo habíamos muchos, ni siquiera los conocíamos, para hacer lo que es las fotografías, para después sacarlo en 3D en un ordenador, o sea, para ver un poco cómo se puede utilizar a nivel de digitalización de grandes superestructuras, como puede ser esto, una catedral, un pazo, cualquier otra cosa. A Mancomunidade do Salnés ten como obxectivo que máis do 45% dos participantes do plan sexan contratados por un mínimo de 3 meses. No que vai de ano, a meta xa se superou coa contratación de 54 dos 100 integrantes desta edición.